Bos días a todas e a todos. Benvidos a esta, desde todos os recunchos de Galicia, a esta xornada, que xa é a 11ª xornada de clubs de lectura de Galicia. Temos a satisfacción de contar neste momento, a pesar de que tengo a xenda moi apretada hoxe, pero fixo digamos, o esforzo, efectivamente. Hai que agradecerlo ao señor conselleiro Román Rodríguez por estar aquí connosco nesta primeira parte da xornada. Está connosco tamén Xosé Manuel Pinal Rodríguez, sabedes que é o director xeral de Centros e Recursos Humanos, de quen depende todo o programa de bibliotecas escolares e fomento á lectura da Consellería de Educación, e Susana Castro Barral, que é a subdirectora de Centros. Para ser moi breves, despois xa presentaremos a Carlos e tal, pero o primeiro que vamos a facer é que o conselleiro lle entregue a Carlos Negro este premio dos Clubs de Lectura 2018, que, como sabedes, responde a ser o lector máis lido nos clubs de lectura o ano pasado, coas particularidades que ten este premio, que ahora non as vamos a explicar, pero que están aí na propia resolución. Pois nada máis, o Club de Lectura é un premio que lle dan os lectores dos clubs de lectura a ese autor ou a esa autora pois que nese momento concitou o seu interese, neste caso pola poesía, do que nos alegramos moito. Recibe o premio Carlos Negro, entrega o premio o señor conselleiro Román Rodríguez. Sí, non vai a ser que xo levemos, que ahora é tempo. Bos días. É un momento complicado, moi fermoso para min, porque digo que é complicado porque cando aparece a palabra poeta polo medio parece que sempre tens que dicir algo extraordinario ou original ou único, e ás veces as palabras máis sinxelas son as únicas que se poden dicir. Entón, hoxe, o que máis me presta dicirvos é moitísimas grazas de corazón, porque este premio para min é un dos máis emocionantes e bonitos que unha persoa que escribe pode recibir. Despois ameazo con volver, pero agora vou facer un agradecemento máis breve. Entón teño aquí unha pequena chuleta, porque ao final non o puiden evitar e digo, vou facer un acróstico. Chámase de formación profesional. E este acróstico formino coa palabra grazas, pero cunha variante que creo que é moi bonita, que é beizóns. Entón, coas iniciais desas beizóns que vos quero dar a todas e a todos os que compartides este día tan fermoso comigo, quería dicir que co B de beizóns, a primeira palabra obvia que me ven á cabeza é bibliotecas, porque penso que as bibliotecas son como un ecosistema e entre o esforzo de moita xente, evidentemente non só dos políticos, obviamente, tamén que están aquí e que teñen que tomar esa iniciativa de darlle apoio político ao traballo pola educación e a cultura, eu creo que as bibliotecas convertíronse, grazas a vos, nun viveiro, non nun almacén, senón nun viveiro. Entón, a primeira palabra de agradecemento son a toda a rede de bibliotecas escolares e o magnífico labor que leva facendo xa durante moitos anos e que xustifica que estea hoxe aquí con vos. Coe pensei na educación. A fin de contas,
Se estamos aquí porque sodes educadoras, e falo en femenino porque sodes maioría, e credes na educación pública de calidade, e ese é un reto que temos que defender permanentemente con unhas e dentes. E agradezo tamén a presenza do conselleiro de Román e que este aquí tamén facéndolle os honores a este traballo colectivo. Coí, pensei nunha palabra clave para a creación, para eses soños que intentamos transmitir a través dos clubs de lectura, que é a imaginación. Temos soños e porque soñamos estamos aquí. Pero, aínda que pareza paradóxico, a imaginación tamén require unha industria. E Harry Potter creou unha industria ao seu arredor e era un soño dunha escritora nun café. E hoxe hai unha industria toda que vive moita xente a partir dela. Temos que defender a industria cultural en galego. E este é un reto que os políticos deben asumir continuamente, porque os creadores e as creadoras deste país tamén formamos parte do PIB. Somos produto interior, pero non bruto, senón benéfico. Entonces eu tamén quero formar parte do PIB. Vedes un poeta falando do PIB. Co Z de Beizóns pensei na palabra zoca, porque levo moitos anos dando a zoca polos centros adiante. Moitos de vós xa me coñecedes e eu coñezo vos a vos, ainda que ás veces se me trabucan os sitios e os nomes, debo confesalo, porque iso é un bo síntoma de que hai moitos clubs de lectura, moita xente que te chama, e entonces quero seguir dando a zoca. Co O de Beizóns quería simplemente decir orgullo. O orgullo que sinto de recibir este premio, o orgullo de pertencer, de ter unha lingua propia e de escribir nesa lingua e de crear soños nesa lingua, de ter unha cultura contemporánea, moderna e atractiva e variada, e o orgullo de ter ese alumnado que xustifica que hoxe este aquí, ese alumnado que quero que lle transmitades o meu agradecemento porque tiveron ese valor, esa valentía de abrir un libro de poemas e demostrar eso que levo dicindo moitos anos, que, como tamén o di Fran Alonso, a poesía non morde e a poesía está ao alcance de todos os públicos. Co N, simplemente a palabra necesidade. Eu estou aquí porque para min a poesía é unha necesidade vital e algo que debe formar parte, igual que outras artes, igual que o teatro, igual que a música, igual que a plástica, igual que a literatura en xeral e que a música, do horizonte de expectativas dunha cidadanía libre e formada. Por tanto, para min a poesía é unha necesidade, non un capricho, nin un luxo. E co S de Beizóns, e acabo e remato xa, quería decir que hai que seguir, o S de seguir, hai que seguir adiante. Eu quero seguir adiante, seguir levando a literatura ali onde poida, transmitindo o pouco que sei sobre poesía, pero con ese entusiasmo que creo que o que podo dar. Seguir adiante, porque temos que seguir adiante como colectivo neste ecosistema que construímos entre todas e todos, e seguir o exemplo. E cando falo do exemplo, quero mencionar expresamente o exemplo do mestre que estivo aquí primeiro ou que recibiu primeiro este premio e que é para min un exemplo de compromiso ético, vital e literario, que é Agustín Fernández Paz. Entón, quero seguir ese exemplo, non esquecelo nunca, o seu compromiso coa lingua, coa nosa literatura e a nosa cultura, e tamén seguir o exemplo das premiadas que me precederon, que neste caso foron Ledicia Costas e Miguel Anxo Prado. E moitas grazas ao traballo do equipo de Cristina, das bibliotecas e a todo o traballo da Consellería para que podamos estar aquí hoxe. Moitísimas grazas. Señor conselleiro Román, donde vostede queira.
onde vostede queira. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas. Permitídeme, en primeiro lugar, pois que lle expreso os meus parabéns, tanto persoais como no nome da Consellería a Carlos Negro, o autor que ganou este ano o Premio dos Club da Lectura, tamén a súa familia que o acompaña. E a verdade é que eu sou un pouco obxectivo en este asunto, en este tema, no acto de hoxe, porque creo, de verdade, e así tamén o comentei no seu momento a Carlos cando recibeu este premio, que este non é un premio máis, non é un recoñecemento máis. E digo isto porque se hai algún recoñecemento no mundo literario que é exixente, é sin dúbida este. Eu digo porque quen decide non é un grupo de 4, 5, 10, 15 persoas ou 20 persoas que poden ter moito coñecemento técnico, moito coñecemento literario ou cultural, senón quen o decide é o usuario, é o lector. Son os máis novos, rapaces e rapazas, pois dos nosos institutos, que é un público, como todos vostedes saben, que son profesores e mestres, tremendamente exixente. E, sobre todo, ten moito máis mérito se temos en conta que estamos a falar pois dun xénero literario que, en principio, parece que non é seductor para os nenos, para as nenas, para os mozos e para as mozas, como pode ser a poesía, non? Co cual é un premio que merece pois un especial recoñecemento e quere dicir tamén que é un autor querido pois nos centros educativos e polas persoas que estades traballando, profesores e alumnos. Tamén queda claro co dongo aplauso que lle brindastes, pero para poder acarar pois este premio dado por un público tan exixente, pois só se pode chegar a él a través dunha conexión coa xente moza. Só se pode chegar cunha conexión coa xente moza. E este galardón, sin dúbida, é unha proba, e iso quer dicir que Carlos conecta ben cos públicos máis xoven. Obviamente, eu estou seguro que o contacto do día a día nos centros educativos, Carlos é docente, tamén axuda a coñecer as inquedanzas, as necesidades, as preocupacións, os obxectivos, as ilusións dos mozos e das mozas, e iso tamén, en certa medida, lle permite conectar con un xénero como é a poesía con este público. Hoxe celebramos unha xornada máis dos clubs de lectura, van xa 11, e é unha xornada que está concebida como un espazo de debate e de posta en común do traballo dos docentes que aquí vos atopades e que facedes todos os días durante o vosso curso escolar. É un intercambio de experiencias entre profesionais, entre profesores, que todos os días estades traballando nos vosos centros educativos e nas vosas bibliotecas. É un encontro que vos vai a permitir intercambiar experiencias, actualizar información, métodos de traballo e, en definitiva, que vos vai posibilitar, en certa medida, aportar valor engadido pois é unha labor que diariamente realizades con unha gran responsabilidade e con agarimo. E eu sempre que teño oportunidade, digo e celebro que nos últimos anos as bibliotecas escolares teñan cambiado dun xeito tan radical na mentalidade e na vida dos centros educativos. Cando eu estaba nos centros educativos, son da xeración prácticamente idéntica de Carlos e de moitos dos que estades presentes, as bibliotecas eran casi os lugares de castigo. Se castigaba a alguén con ir á biblioteca. Eran espacios non atractivos para o alumno. Hoxe en día, afortunadamente, as bibliotecas son o corazón, un dos corazóns máis importantes dos centros educativos. Espacios onde se intercambian experiencias, se fan proxectos, onde o alumno quere ir porque, en certa medida, é un espacio atractivo. E iso se debe, fundamentalmente, a un cúmulo de factores, a un cúmulo de actividades, ao moitísimo traballo dos responsables das bibliotecas que estades aquí e a un cambio que se foi facendo pasiño a pasiño e intentando modernizar o que é a biblioteca, pasando de ser un contenedor de libros onde se estudiaba a ser un espacio educativo de primeiro nivel para intercambiar experiencias, innovar, desenvolver proxectos, en definitiva, un lugar onde o profesor pode innovar desde o punto de vista pedagóxico e o alumno tamén se mostra
contento, se pode dicir dun xeito moi resumido, pode estar aí. Despois de máis dunha década de andaina, os clubs de lectura están presentes en 231 centros. Non é un número nada menor. E acadan unha mobilidade de persoas en torno a 12.000 persoas que están implicadas, entre alumnos, profesores, familias, persoal non docente. Tamén é un espacio a biblioteca, os clubs de lectura, para favorecer a participación e a implicación das familias no proceso educativo. Algo que tamén é fundamental para mellorar progresivamente a calidade e a equidade educativa do noso sistema. Falamos das bibliotecas como espazo de aprendizaxe, falamos das bibliotecas como espazos para mellorar competencias claves como é a lectura, fundamentares a lectura, na comprensión lectora, e os últimos datos en PISA nos están dicindo que progresivamente estamos avanzando en esta variable. Pasou. Sí, tropezou. Non hai ningún problema por aí? Non. Bueno, son espacios que contribúen a desenvolver habilidades, o diálogo, o respeto polas persoas, a defensa razoada das opinións propias, a capacidade de escoitar, de argumentar, e espacios tamén de sensibilidade, de convivencia, de inclusión, de fomento da igualdade, espazos que ao final fomentan a curiosidade no alumnado, no profesorado, nas familias, que alimentan tamén a imaginación e que tamén favorecen a autoestima. Por iso, encontros como os de hoxe son importantes, son imprescindibles para que os clubs de lectura, por certo tamén, unha iniciativa que no seu momento foi pionera no conxunto de España, sigan cumprindo cos obxectivos marcados e que, obviamente, estes obxectivos son derivados do traballo diario que facedes os que tedes responsabilidades en este ámbito. Tamén é imprescindible avanzar na incorporación de ferramentas que permitan a adaptación aos novos contextos e aos cambios. Unha adaptividade que nos atinxe tamén a administración para poder facer frente aos novos desafíos. Por isto, nos últimos anos, implementamos o apoio a novas accións como pode ser o voluntariado ou como pode ser o xero de Biblioteca Escolar Solidaria. E tamén, tal como establece o Plan LIA 16-20, valoramos de xeito especial aqueles clubs que fomentan a lectura entre os adolescentes, entre os rapaces, para contrarrestar os estereotipos de xénero, ou aquelas propostas que impulsen a participación do alumnado con necesidades específicas, con necesidades educativas específicas de apoio educativo. Nesta tarefa, sin dúbida, o piar fundamental, ademais do propio alumnado, sodes vós, sodes os docentes, os que estades aquí presentes, en torno a 240, máis ou menos, máis todos aqueles que, pola razón que sexa, non poden acompañarnos hoxe. Algo estadedes facendo ben. Obviamente, algo estadedes facendo ben cando as bibliotecas dos nosos centros están á cabeza do Estado, están á cabeza de España, en aspectos como pode ser a formación dos usuarios, a atención á diversidade ou a implicación das familias, datos estes que están avalados polas estadísticas oficiais do Ministerio de Educación. Quero por isto darvos as gracias a todos os responsables das bibliotecas, darvos as gracias a todos os docentes e profesores que estades involucrados no día a día da biblioteca, cos clubs de lectura, por suposto, pero con outras accións, mochilas viaxeiras ou outras accións que se desenvolven no ámbito das bibliotecas, e agradecervos que, en moitas ocasións, dun xeito absolutamente voluntario, poñades o voso empeño persoal e profesional no desenvolvemento e no auxe nestes espacios. Con isto demostrades o voso compromiso persoal e profesional ca educación e fundamentalmente un compromiso cos vosos alumnos. Ao final, o voso traballo ten un destinatario último, que é o alumnado, e é a millora progresiva do sistema educativo e do alumnado que está dentro del. Co cual, simplemente, e sobre todo tendo en conta as dinámicas que nos últimos anos experimenta o sistema educativo, darvos as gracias polo traballo que todos os días facedes nas vosas aulas e facedes tamén nos vosos centros, por suposto, e facedes tamén, neste caso, nas bibliotecas.
Co cual, pouco máis que dicir, que disfrutedes desta xornada, que é unha xornada cunha programación bastante cargada, vale estar todo o día e gran parte da tarde aquí, e que lles podades sacar o máximo rendimento, e sobre todo que este rendimento e este aprendizaxe que se vai ter aquí redunde ao final no mellor funcionamento dos centros, das bibliotecas e, sobre todo, redunde na mellor formación e na mellor educación dos vosos alumnos. Moitas gracias.